Despois de 4 xornadas de folga, estamos facendo historia. Contra vento e maré, e sufrindo coaccións da patronal. A nosa loita prendeu no metal. Logramos visibilizar o conflito. Conseguimos mobilizar conciencias. Ademais de forxarmos a unidade. Con todo, a loita aínda non foi suficiente. Por iso convocamos 3 novas xornadas de folga. Para os días 13, 20 e 27 de xullo. Por dignidade. Por xustiza. Polo que nos pertence. Pola limitación das empresas de traballo temporal. Solución xa! Pola subrogación do persoal das contratas de mantemento. Solución xa! Acordos do naval no convenio do metal. Solución xa! Necesitamos recuperar a revisión salarial para que a inflación non se coma os nosos salarios e así non perder poder adquisitivo. Necesitamos que os representantes dos traballadores teñamos control sobre as mutuas para evitar os abusos que están a cometer. Por un complemento salarial para os desplazamentos. Solución xa. Folga provincial no metal da Coruña, 13, 20 e 27 de xullo. Por un convenio digno.